Sergas Sanxenxo cumpre este ano nada máis e nada menos que 30 anos, por iso deseñaron unha serie de accións coas que conmemorar este aniversario, pero non só por iso, senón tamén porque Serga, ademais, ten unha rama social. Bueno, este é o primeiro acto dos moitos que temos pensado facer ao longo deste ano 2017 en Serga, dado que é o noso 30 aniversario desde a fundación de Serga no ano 1987. Penso que o cartel de hoxe é un cartel de auténtico luso, dado que veñen ponentes do Corpo Nacional de Policía, expertos en criminología e na violencia de xénero escolar, e penso que hoxe é unha maneira de empezar realmente esplendorosa, non? A violencia de xénero ou o acoso escolar son dúas lacras que están demasiado presentes na nosa sociedade actual. Por iso, dende a sede sanxenxina de Serga, estás a traballar para poder dotar a sociedade de armas que permitan loitar contra estas violencias. E é certo que están comentando pois esa violencia incluso doméstica no colexio, entre os rapaces jóvenes, non? Desos falsos amores, deses adultos que se fan pasar por menores, o perigo que teñen as redes sociais nos nenos, e logo incluso pois tamén nos adultos pois aos grados de sumisión ao que son capaces de someterse moitas persoas pois debido a esta violencia, non? Que casi sempre pois lóxicamente machista, e a verdade é que esas son as temáticas principais que se están desenrolando hoxe aquí en Serga. A actividade de hoxe divídese en varias partes, unha teórica e outra máis didáctica. A iniciativa é boa, é dicir, todo o que sexa transmitirlle á cidadanía a preocupación que hai entre a administración, neste caso dende os corpos de forzas e cuerpos de seguridade, como pode ser a Policía Nacional ou a Policía Local, de que estamos aí, de que contan con nós, de que hai xente especializada en este tipo de materias, é bo. É unha maneira de que a xente sepa que en caso de ter algún tipo de problema, algún tipo de dúbida, sexa cos seus fillos, ou sexa coa súa parella, cunha filla, cunha irmá ou cunha prima, teñen xente a que recurrir. Este tipo de actividades están abertas ao público en xeral, aínda que deberán solicitar a súa inscripción se queren asistir. O Facebook desta entidade publica con periodicidade algunhas das accións que se desenrolan nas súas instalacións, así que se lles interesa, xa saben.